A empresa continúa asegurando que non vai ser precisa a plantación de máis eucaliptos, porque hai de sobra. De feito, existe unha moratoria para plantar máis eucaliptos ata finais deste ano. Na rolda de prensa posterior ao Consello da Xunta do 21 de abril, Alfonso Rueda dixo o seguinte con respecto a esta moratoria. Sí, bueno, en primer lugar, resulta curioso, ¿no? Algunhas organizacións que na mesma comparecencia pública son capaces de decir que a moratoria non vale para nada e que ao mesmo tempo que a moratoria ten que manterse. Por tanto, a ver se nos poñemos de acordo nas cousas que se sosteñen. Saben de sobra que hai un prazo para decidir o mantemento ao levantamento que é a finais deste ano e, por tanto, lóxicamente, o Goberno galego lle toca tomar esa decisión e valoraremos todas as circunstancias que concorren. Primeiro, que é unha especie forestal que supón o sustento de moitas familias, isto hai que decilo, e que ao mesmo tempo esta especie ten que convivir e temos que fomentar ademais a existencia de especies autóctonas, como estamos facendo, que a día de hoxe, por certo, ocupan máis superficie, as frondosas, as autóctonas, que o eucalipto. Durante este ano tomaremos unha decisión vendo todos os intereses en xogo. Que casualidade, verdade? Que será a da moratoria? Analicemos a lista de pros e contras, ou máis ben de pros, do presidente. O eucalipto supón o sustento económico para moitas familias. E hai máis superficie de árbores frondosas que de eucaliptos. Quererá isto dicir que hai oco para máis eucaliptos? Quen sabe? Por suposto, isto non ten nada que ver con Altri, pero non me negarán que o timing ten o seu punto.